xa nos deixaron sin agricultura, xa nos deixaron sin a gandería, sin o leite, ca cuotas do leite, e agora van a terminar deixándonos sin a pesca. E todo isto que vai conlevar? Pois conleva que sexamos un país totalmente colonizado, porque xa non temos as industrias conserveiras, a gran maioría marcharon de Galicia, e as outras todas empresas. Que nos queda para vivir? Polo tanto, aquí tiña que haber moitísima máis xente de Galicia defendendo, e en primeiro lugar o goberno en pleno, que non sei que fai, bueno, sei que está isto a expensas do que diga o gran capital.